que non quere e quere decir o que di, pon palabras na miña boca que eu non dixen. Alguén dixo que non había plan. Que no dixo, señor Castiñeira? Que no dixo? Que no dixo? E leu a proposta, un plan de vivenda con vocación de resolver o problema estrutural de acceso á vivenda en Galicia. E me ven vostede que a súa familia xa antes de Franco tiña unha vivenda en propiedad. Gran argumento. Claro que sí, claro que sí. É que a nosa proposta non é acabar ca propiedad privada, é que haixa un parque de alugueiro público e con precios sociais. Esa é a nosa proposta. Non quitar a vivenda en propiedade. E aínda por riba, dende que antes de Franco a súa familia tiña vivenda en propiedade e a miña tamén, houve un proceso de urbanización, polo cal agora o 70% da xente deste país vive en cidades ou en vilas medias e grandes. Entende? Cambiou moito a cousa, verdad? E desde aquela hai unha exclusión de moita xente do mercado da vivenda. Hai xente que está na rúa e que se foi á rúa nestes últimos anos, señor Castiñeiras, e sigue índose. E sigue índose. E mentras vostedes facendo publicidade e propaganda, nada máis. De que me fala do plan de realoxo? O programa de realoxo que fixeron vostedes, 43 persoas. 43 persoas. 43 persoas. Mentras nese período se foron desafiuzadas 2100 de vivenda habitual, según o director do Instituto Galego de Vivenda Solo. Esa é a solución, 43 de 2000 e pico, señor Castiñeira. Vostedes tapan os ollos ante ese problema. Por que non lles importa? Porque vostedes están para defender aqueles que fan negocio coa vivenda. E será moi lexítimo, pero é así. Vostedes non poden parar a roda de ese sistema económico que necesita que a vivenda se revalorice para que a roda siga funcionando. E nós creemos que hai que cambiar eso. Que o modelo productivo debe estar baseado noutras cuestións sino no mercado especulativo da vivenda. Porque non son as contas, non me fale vostede das contas. Falamos das contas tamén, se quere. Plan estatal de vivenda, a Xunta de Galicia, as comunidades autónomas que menos aporta. O 11,89% dos fondos. O resto Estado. E vostedes, o único que aportan a partida é para a rehabilitación, para a adaptación ao Código Técnico de Edificación. Nada máis, para acceso á vivenda, ustedes poñen cero do plan estatal. Cero, cero. Esa é a súa preocupación. Pero ademais, é que non son as contas, do que estamos falando non son as contas. Xestionar o solo dos concellos para crear un parque público de vivendas non son contas, é política, non costa un euro, non costa un euro. É decisións políticas, non estamos falando de contas. Por tanto, vostedes siguen coñecendo a realidade de que siga habendo xente que se vai á rúa por non poder pagar un alugueiro. Xa non son as hipotecas que se falaban do principio da crise, son alugueiros de precios baixísimos e que a xente non pode pagar. E vostedes siguen lle dando costas ao problema e só lles preocupa a súa imaxe pública e por iso sacan o bono alugueiro, que é 1,5 millóns de euros, 1,5 millóns de euros para resolver un problema que ten unha gravedade extrema. Por tanto, é nada máis que un barniz co que vostedes pretenden nada máis que limpar a súa imaxe, pero non resolver o problema. Gracias, señor Sánchez García. O seguinte asunto...